Os turistas anímanse a mercar lotaría e Nadal na comarca. Os visitantes fanse cos seus décimos antes de rematar as súas vacacións e polo momento o volume de vendas está a ser elevado nas administracións. O inicio de xullo trouxo consigo un importante anuncio. Pódense mercar os décimos da lotería e Nadal. As administracións levan case mes e medio de vendas e polo momento o seu principal nicho de mercado está entre os turistas. A afluencia de xente que hai bastante en Ribeira turistas, pois si estáse incrementando que a venta da lotería de Navidad. É certo que é un goteo día tras día, pero bueno, onde máis se nota digamos, os pedidos de lotería para levar é cando acaban as quincenas. En ese sentido, notamos máis a petición de números para levar. Ao fin e ao cabo, pois, bueno, tamén os turistas gusta a lotería de aquí, queren a lotería, calquer número, tampouco non teñen moita petición por números en concretos. Ao final, con tal de levar a lotería daqui de Ribeira, pois xa con eso quedan satisfeitos. Algúns fan as súas encargas e outros prefiren escoller un número no momento. Algúns piden 13, que é un poquinho o número máis demandado, pero bueno, ao final levan un poquinho do que xa está en ventanilla, non? É certo que ao final o turista quer levarte onde pasa as vacacións, en ese sentido, pois estamos moi satisfeitos en como están indo estes casi mes e medio da campaña de lotería de Navidad. O máis habitual é levar para a familia, para amigos, e en ese sentido, pois bueno, levan cantidades non moi grandes, entre 15 e 25 décimos. Polo momento, a meirande parte das persoas que se achegaron a mercar décimos da lotería de Nadal son todas de fora de Ribeira. Que, digamos, o daqui de Ribeira, pois suele esperar un pouco máis adiante, pero bueno, non moito, porque ao final os números son os que hai e empezan xa, digamos, despois a fallar abonos, a fallar terminacións, en ese sentido hai xente que é un pouquiño máis digamos, máis creíble en determinadas numeracións que xa se está collendo ahora tamén. Os que son previsores son os equipos ou as asociacións que teñen xa o seu número reservado para vender. Tanto os clubs como colegios, pois si se levan xa desde mediados de julio, xa están a vendendo a lotería, que, bueno, en ese cabo son para recaudar para exclusións e máis para os clubs de fútbol en concreto, e si, esos son os que realmente empezan antes, son números que xa teñen casi exclusivos eles, en ese sentido, pois digamos, o que si queira ese número teñen que ir determinado a esas asociacións a mercalo. Polo momento están disponibles todas as terminacións do 0 ao 9. Que si, bueno, fallan 13, fallan ao mellor algún 15, pero, bueno, no sentido, as terminacións témolas todas de principio. As terminacións impares, tanto 7 como 5, son as que máis demandan, pero, bueno, ao final hai moitos que piden terminación, pero en general levan calquer cousa. Ao final, con levar a lotería daqui, pois se quedan satisfeitos. O código postal pídeno determinadas xentes que veranean todos os anos, non estas que veñen esporádicamente. As que realmente veñen todos os anos e piden levar o 15960 en ese sentido. A lotería de Nadal é un clásico e polo momento as expectativas iniciais de vendas estánse a cumprir.